Xa tempo de erguer a liberdade, de sair deste noxo e deste abismo, pra poñer en outo a dignidade, a ira, a rebelión, o inconformismo. O nacemento e consolidación de ISCA respondeu ás necesidades de articular unha mensaxe crítica e achegar novas formas de traballar no movimento juvenil ou estudiantil e contribuir así a súa dinamización en chave transformadora con un discurso coherente e desacomplexado. Ademais, miramos e vemos que é preciso dotarnos dun espazo político propio para a mocidade independentista e revolucionaria que defenda as claras a nosa alternativa de clase, superadora do capitalismo e que traballe na perspectiva estratégica dun Estado socialista galego. Tempo de ofrendar a propia vida, de vestir un uniforme de soldado, é tempo de ir coa frente erguida pra facer un mañán esperanzado. Abril fixo xurdir rosas vermellas. Pero nós somos as que chamamos as cousas polo seu nome. Chamámoslle o feminicidio, feminicidio. Chamámoslle homofobia, homofobia. E chamámoslle o machismo, machismo. E o mellor é que non estamos aquí só para facervos sentir incómodos. Organizámonos para destruir cada mínima parte deste sistema opresor, cada mínima expresión de control, cada mínimo xesto de odio. Estamos aquí para rachar con calquera que pretenda controlar os nosos corpos, para rachar con calquera que non acepte a nosa sexualidade, para rachar con calquera que pretenda silenciar as nosas voces e amainar os nosos berros. O pulo trascendente máis cabal, un ideal vivo, virxe poderoso, unha desperta conciencia comunal. Este tempo de loita de xenreira, en tempo de semente de colleita, o tempo de que agrome a primavera para levantar a terra. Desde aquí, desde a Galiza do século XXI, comprometemos a seguir sumando esforzos á revolta das desposuídas, porque somos comunistas e independentistas galegas, mas sentimos nós ata na batalla dos povos ao longo da historia pola súa libertación. Como dicía Gramsci, instruámonos porque precisamos toda a nosa inteligencia, agitémonos porque precisamos todo o noso entusiasmo, organicémonos porque precisamos de toda a nosa forza para seguir avanzando ata a vitória final.